O topónimo Galiza, ou o debate sobre se é Galiza ou Galicia, voltou recentemente a internet con bastante virulencia a partir de un artigo do historiador Anselmo López Carreira no xornal digital Sermos Galiza. Bon, pois este debate guarda relación e debe inserirse nun conxunto de palabras que acaban con zo e za en galego. Quer dizer, é importante non esquecermos ou non tratarmos o topónimo Galiza ou este debate de forma independente das outras palabras acabadas en zo e en za. Para que o entendades, no galego existen dous tipos de palabras. Por un lado, as acabadas en cio, cia, que son os chamados cultismos, como por exemplo hospicio ou intendencia, e outras as acabadas en zo e za, que son as chamadas patrimoniais, como por exemplo espazo ou presenza. O primeiro grupo de palabras, as acabadas en cio e cia, os cultismos, entraron directamente do latín a partir do século XV e XVI, e xa entraron con ese iode que caracteriza esa terminación. O segundo grupo de palabras, o patrimonial, os acabados en zo e za, son palabras que pertenceron sempre á historia da lingua, por iso se chaman patrimoniais. Fan parte do patrimonio lingüístico galego desde o principio, desde que existe registro escrito da lingua. Esas palabras fan parte dela e a parte fano con esa terminación zo, za, sen iode. Bon, pois Galiza, iso que é importante frisar, pertence a este segundo grupo de palabras patrimoniais. Prácticamente todas esas palabras patrimoniais pasaron a escreverse con zo e za en todas as normativas a partir do ano 2003. Antes había discrepancias entre o reintegracionismo e o autonomismo nese sentido, mas a partir de 2003 o autonomismo admitiu que posiblemente atrás da terminación cio, cia neste tipo de palabras patrimoniais había un castellanismo e que, por tanto, todas debían pasar a escreverse con zo e za. A partir dese momento, todos estudamos na escola grazas ou espazo desta maneira. Bon, pois deste segundo grupo de palabras do patrimonial é do que vos quero falar agora, para que entendades, para que consigades contextualizar a forma Galiza históricamente neste conxunto de palabras. Son as palabras que conteñen estas terminacións. A terminación za, za, por un lado, que podía ser escrito na Idade Media con C cedillado ou con Z era moi minoritario, con C cedillado sería o máis común, por exemplo, Franza ou Galiza, zo, como por exemplo espazo, zon, como por exemplo orazón, ou canzón, ou moitas outras que acaban en zon, e son, que podía ser con S ou con duplo S. Vedes que na Idade Media, e aínda na actualidade, porque os reintegracionistas escrevemos estas palabras así, había varias grafías, mas estas grafías non son importantes neste debate. Neste debate o único que se está discutindo, é importante frisalo porque ás veces faise confusón, o único que se está discutindo é se estas formas patrimoniais deben conter un i ou non deben conterlo, nomeadamente na forma Galiza, porque as outras xa dixemos que desde 2003 todas as normativas están de acordo en que deben ter zo e za. Aínda non hai ese acordo para confusón ou visón ou orazón, mas tamén neste caso faría parte dese grupo de palabras que deberían ser tratados da mesma maneira. Bon, pois todas estas palabras, as patrimoniais, a partir do século XV, como no castellano a única terminación que xa había entón era ción, cio e cia, a partir do século XV, entre o século XV e o século XIX, comezaron a concorrer coa forma castellana, quer dizer, Franza comezou a conviver neses séculos con Francia, espazo comezou a conviver neses séculos con espacio, e as formas acabadas en zon ou son comezaron a conviver coas formas acabadas en ción ou xión. A pesar diso, a pesar de que cando o galego comezou a entrar máis en contacto con o castellano se comezou a producir esta convivencia, moitas desas palabras sobreviveron até o século XVIII, XIX e mesmo XX. Por exemplo, a palabra xuizo ou prezo chegou bastante viva ao século XIX. As palabras acabadas en zon ou son chegaron bastante vivas tamén ao século XX e mesmo ao século XXI.
Por exemplo, os primeiros autores do Rexurdimento, como Rosalía, Pondal ou Xoán Manuel Pintos, usaban bastante aínda estas palabras acabadas en zon e son. E algunhas mesmo chegaron á actualidade, porque tal vez porque non había unha palabra análoga en castellano que permitise a castellanización directa, mas algunhas chegaron á actualidade aínda vivas con esta terminación. Por exemplo, andazo ou pazo non pasaron a dicerse pacio ou andacio. Non? Ás veces argumentase que todo ben, que estas palabras acabadas en cio e en cia está ben que fosen regalicizadas no sentido de zo e za, no galego moderno, mas que o caso de Galiza sería diferente, porque é un topónimo, dice, non? E que, por tanto, merecería un tratamento diferente. Bon, isto non é ben así, porque temos bastantes exemplos de topónimos na Galiza que chegaron á actualidade coa forma zo, za e iso demostraría que estas formas estiveron sempre vivas na historia do galego. Non? Temos, por exemplo, o caso de Valenza, en Corestanco, igual que Valenza do Miño, que non é Valencia, temos varias Franzas, unha en cada provincia, ou temos, por exemplo, Constanzas, varias Constanzas, bastantes Constanzas ao longo da Galiza. Non? Isto que acabei de explicar, quer dizer que o castellano tivo bastante influencia para que a terminación patrimonial zo e za en todas estas palabras pasase a cio e cia, é consensual, quer dizer, non hai discrepancias en relación, pode haber matices ou pode haber ou podese pôr máis o acento en un argumento ou podese pôr o acento máis noutro argumento, mas en xeral, tanto reintegracionistas como autonomistas coincidimos en que si estas palabras chegaron ao galego moderno con cia e con cio, foi por influencia do castellano. Poderáse debater si mesmo así, unha vez que no galego moderno só se decía Galicia, si se debería normativizar Galicia, ou unha vez que no Estatuto de Autonomía o nome da nosa comunidade autónoma figura como Galicia, pois si esa é razón suficiente para conservar en Galicia na normativa. Mas, en relación á influencia do castellano neste tipo de formas, ninguén ten a máis mínima.